fin de semana do 13 ao 15 de outubro. Ola a todas e todas, eu son Judith e vou vos amosar a previsión do tempo cara fin de semana. Como podedes ver no mapa, Galicia quedará esta fin de semana baixo as altas presións situadas no mar Mediterráneo, que continuarán aportando estabilidade a toda a comunidade. O ceo estará en xeral pouco anubrado ou despexado, con bretemas costeiras durante a mañá entrada das nubes medias e altas ao longo da tarde pola metade sur. As temperaturas mínimas estarán sen cambio significativo, mentres que as máximas ascenderán lixeiramente, quedando en valores moi altos para a época do ano. O vento soprará frouxo en compoñente sur con intervalos de moderado cara a noite. Xa de cara ao domingo, Galicia quedará nunha zona intermedia entre o anticiclón centrado no Mediterráneo e restos do furacán Ofelia que se situarán ao oeste de Galicia e que durante a xornada iráse movendo as altitudes máis ao norte, coa previsión de que o luns chegue ao litoral como borrasca. No seu desprazamento polo Atlántico cara a Irlanda deixará en Galicia un réxime de ventos intensos do sur, aportando aire cálido que se notará especialmente na madrugada. Así, agárdase unha xornada de ceos parcialmente cubertos con nubes medias e altas. As temperaturas mínimas ascenderán notablemente e as máximas quedarán sen cambios significativos. O vento soprará moderado do sur, con refachos fortes á noite do litoral atlántico. E a vindeira semana estaremos nunha situación intermedia entre as borrascas do Atlántico e as altas presións do Mediterráneo. Esta configuración deixará un réxime de ventos do sur, que fará que as temperaturas queden moi suaves, mesmo moi altas para a época do ano, e que probabilidades de chuvas sexan altas especialmente na metade desta comunidade. A nosa previsión baséase nos datos obtidos de Meteo Galicia, a EMET, tempo.com e a tabla de mareas.com. Saúdos dende CPI das Mirandas de Ares. E rematamos cun refrán deste mes en curso. Outubro chuvioso, ano copioso, asegura este refrán. Aínda que, bueno, como siga sen caer unha pinga de auga, o ano de copioso ímolo ter un pouco complicado. Ah, e non olvidedes suscribiros á nosa canle de YouTube. E se queredes os nosos datos actualizados, podedes descargar a nosa aplicación Ares Meteo do Play Store. Boa fin de semana.